forno dun carpinteiro ou dunha carpinteira. Entablar unha conversación, facer unha silla coas táboas de multiplicar. Cal é o colmo dun pescadeiro ou pescadeira? Ter unha pulmonía. Cal é o colmo dun ou dun anestesista? Ter que dormir a mona. Cal é o colmo dun solleiro ou solleira? Ter unha parella que vale ouro e un fillos brillantes. Cal é o colmo dun carteiro ou carteira? Comer a carta. Cal é o colmo dun bombeiro ou bombeira? Ter ardor de estómago. Ahogar as festas. Cal é o colmo dun modisto ou modista? Ser incapaz de ibanar unha frase. Ou dunha dentista querer sacarlle as caries a un dente de allo. Cal é o colmo dun profesor ou profesora de xeografía? Ter un fillo cabo e outro golfo. Boxeador ou boxeadora, sacase os mocos cos guantes postos. Cal é o colmo dun abogado ou abogada? Que lle saquen a moa do suizo. Cal é o colmo dun ou dunha axerecista? Participar de pé unha construción dunha torre. Cal é o colmo dun farmacéutico ou farmacéutica? Pechar a farmacia porque non lle quedou máis remedio. Cal é o colmo dunha psiquiatra? Que os clientes á hora de pagar se fagan os loucos. Cal é o colmo dun ou dunha astronauta? Que a súa parella sexa lunático ou lunática. Cal é o colmo dun perruqueiro ou perruqueira? Pillar o autobús por os pelos. Cal é o colmo dun payaso ou payasa? Botar un pedi que lle saia de cores. Cal é o colmo dun químico ou química? Estar todo o día rodeado de botellas e non poder beber de ningunha. Electricista, ter un fillo enchufado, ter que cortarlle a corrente a un río que a sobra non lle siga corrente. Cal é o colmo dun pastor ou pastora? Quedarse dormido contando ovellas. Fotógrafo ou fotógrafa, non poder revelar os seus segredos, que se lle releven os fillos, facerlle a foto a un morto e que lle saia movida. Cal é o colmo dun músico?
cemento en vez de volver en sí, volve do. Cale o colmo dun panadeiro panadeira? Ter un fillo baguete. Cale o colmo dun escritor ou dunha escritora? Que lle poñen sopa de letras para cear. Como dun informático ou informática? Ter un virus. Care o colmo dun hortelá ou hortelá? Ter un fillo versotas. Care o colmo dun ou dunha oculista? Ter que arreglarlle o ollo a unha agulla de coser. Cale o colmo dun ferreteiro ou ferreteira? Que a filla le falte unha tuerca e ao fillo le falte un tornillo. Cale o colmo dun ou dunha policía de tráfico? Denunciar un furacán por exceso de velocidade. Cale o colmo dun barredor ou barredora? Ter que barrer o deserto. Cale o colmo dun mecánico ou mecánica? Quitarle a marcha atrás un cangrexo. Cale o colmo dun carniceiro ou carniceira? Ter vegetariano ou vegetariana? Ter un can salchicha e un fillo chourizo. Cale o colmo dun xardiñeiro ou xardiñeira? Estar como unha regadeira. Cale o colmo dun árbitro? Que os xogadores le toquen o pito. Que para rematar, cale o colmo do director do noso colexio? Que se fai o fueco e non nos leva de excursión a Estocolmo.